La Maradona foi a líder dunha banda de delincuencia xuvenil do barrio da Ferrería, no casco vello alto de Vigo durante os anos 80. Chamábanlle así polo seu parecido con el Pelusa, Diego Armando Maradona. De feito, a ela detivérona en 1982, no mesmo ano en que el probou a droga por vez primeira, en que marcou tamén o seu primeiro gol en Liga. A ela acusárona de atraco a man armada e morreu no cárcere de Sida. El, en cambio, que tamén delinquiu, faleceu moitos anos despois rodeado de éxito e recoñecemento. Xela Arias dixo no 84: se non tivera o recurso de esparexer os fantasmas entre os signos das letras, e ben seguro, sería delincuente. Lonxe de tranquilizarme, o silencio dos parques na noite atérrame, cos luces alaranxadas e os bancos de pedra baleiro semella un decorado, unha escena preparada na que o camiño sempre soa como en todos os anuncios, repito a escena de todas as películas e series, e alguén que non se distingue con claridade camiña detrás de min con decisión. Podería simplemente pasear con presa antes do toque de queda. Pero non hai oco a casualidade neste imaginario meu. E así, aquí, neste lenzo imaginado e suxestivo, non me sei se non me trato, non me sei se non vos trato, non me sei se non te trato e non me sei se non me trato. E que estou farta do silencio violento dos parques, de que me asuste a noite, de que me roubara desa ansia de camiñar soa pola rúa como se non fixase a cada paso o meu dereito de saberme intemperiada. Xuro vos que a min tamén me gustaría non fantasear con ser a líder dunha banda de delincuencia xuvenil do Vigo dos 80. Pero é que non me deixades máis remedio. Chamaríanme a vilana de Rial, iría co cabelo curto e por buscarme o parecido futbolístico que escoloraría o pelo como Coadilizares. Terían que dicir que, como en todas as películas de Cinequín, que eu sempre acabei mal. Poñerían o meu nome a inseguridade cidadana e a min fronte a un espello dicindo: falasme a min, falasme a min, falasme a min, estás a falarme a min, fálame a min, se te atreves. Penso en todas as películas e series, penso en Scarface, Fariña, Navajeros, deprisa, penso en perros callejeros. E en la Maradona, sembrando terror no Vigo de Xela Arias, na cidade ácrata, deitada fronte ao mar, enchida de sida e desconcerto, erguendo a ponte de Hernández sobre a diglosia e enchendo as rúas de manifestacións obreiras. Penso en 1983, na primeira publicación da revista Festa da Palabra Silenciada. Penso nas manifestacións pola reconversión naval e en que no 84 o furacán Hortensia, co nome das miñas flores favoritas, arrasase os campos e as estradas da cidade. Penso en que todo isto como un longo cansancio no verbo de María do Carme Krukenberg. Penso en que non foi ata 1985 que desapareceu do centro de Vigo a seda falanxe española de Policarpo Sanz, en que no 86, despois de anos e anos de protestas, comezase a demolición do tramo das Calextrix da P9. Penso nas expropiacións do Hospital Meixoeiro. Penso nos cócteles molotovos vitrasas, no gas lacrimóxeno, nos reforzos de antidisturbios, nas pelotas de goma, e no instituto, no reloxo do Instituto Santa Irene, parado ás 11:10 da mañá do ano 2000, despois de que un proxectil alcanzase. E que eu tamén son dun tempo de espectáculos, lanternas e acebeches comigo. Tamén sei dun silencio en serpe de maligno que maldigo, pero que as miñas zonas tamén son rostros conxestionados polo traballo, e maldigo o prezo da vida que arrastran e fusilo de min a disciplina da ordenanza. Penso en como os gobernos sacan proveito da nosa desdita pro 1 de xaneiro de 2021 ter aprobado unha lei hiperlaxa coa dopaxe no fútbol mentres o cabalo segue a percorrer os peitos salvaxes nas xeringas de primeira hora da mañá, no papel de aluminio.
Mentres asisto o xeito cruel e destemido en que deixamos morrer de soidade as vellas nas residencias, mentres vexo o meu futuro escoar entre os soldos dos banqueiros, entre os millóns das eléctricas, mentres vexo o meu futuro esvaerse na ignorancia, no fascismo, na misoxinia, nesta paisaxe presidida polo vulcán de Chuspato, nesa dobre moral vosa de reclamar os dereitos do colectivo LGTBIAQ+, con boca pequena, no mesmo lugar en que a mediados dos 80 as gays, as lesbianas e os gays eran acusados de escándalo público. Nesta dobre moral vosa de legislar tan só para que os violadores sigan nos seus cargos, nas súas aulas, para negar as putas, para negar as trans, para negar as tiscas, as tolas, para facernos acougar esta intención da sabotaxe. E penso na voz de Masha no Adiós María de Xoana Torres, forzada a deixar os estudos por ser muller, cun pai botado ao paro despois do peche do tranvía de Vigo dicindo: xa me diredes onde vou parar se eu escribo unha historia anémica. Non vaiamos a molar a xente con problemas alleos. Vellas a usma, vellos en silencio, lampazos nas orellas, nenos con chichóns, Inés Moufona, Kaiser Lurumante, Xermán con cara de cemento armado, señardade, paiso lonxe, un día, outro día, sempre igual, noites en branco, caciques, cacicadas, usines, francesas, corvos, amesugas do sangue alleo. La Mancha, iscariotes tantos como hai polo mundo e nós que non falamos. De que esta novela non lle importará a xente, é toda unha repetición. Igual din, o que lle pasa a esta, e que andará algo tola, que disco máis rayado, nin que non nos souberamos xa. E penso nas verbas de Queizán, abrindo a revista a festa da palabra silenciada no 83, porque nós aínda agardamos con rabia nun mundo que nos desprestixia, e penso en Vigo, a luminaria, a cidade ácrata deitada fronte ao mar, agora no silencio da maioría absoluta, gastando centos de miles de euros en artistas de renome, mentres as pequenas morremos de fame. E eu xuro vos que a min tamén me gustaría non fantasear con ser a líder dunha banda de delincuencia juvenil do Vigo dos 80 de Xela Arias, pero que non me deixades máis remedio. E eu querería ser la Maradona e ter atemorizada a cidade e declararme asasina do equilibrio e escollerme a outra camada armada, porque eu xuro vos que se sigo aquí despois de todo como a Xela Arias é tan só por facervos Cristo.